Gundiños. Isto foi a comisión informativa, foi dictaminado favorablemente e ten a palabra o concelleiro de Patrimonio, Leo Costas. Bo día a todos. Ben, como se dixo a alcaldesa, despois dunha instancia unha iniciativa dos veciños que facía unha reclamación co camiño dos Coutiños nas regadas, lindante co camiño de Teimonde, pois había un erro que nadie se había percatado porque nunca tiveran que facer ningún trámite administrativo referente a este vial. Pedimos que aportaran a documentación relativa a ese nome en específico, pois tendo en conta todo manifestado polos veciños e quedando acreditado documentalmente a denominación do camiño dos Gundiños, visto o informe da Secretaría Municipal, proponse ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar inicialmente a ratificación do inventario de camiños do Concello de Mos, de xeito que o camiño dos Coutiños pase a chamarse e denominarse camiño dos Gundiños, cos seguintes referencias. E segundo, someter o expediente de información pública por un plazo de 20 días. Terceiro, de non haber ningún tipo de alegacións, notificar os interesados e dar traslado ao presente acordo para as posibles actualizacións dos novos datos do Instituto Nacional de Estadística, a Diputación de Pontevedra, a Xunta de Galicia, a Delegación do Goberno e o Organismo Nacional de Correos e Telégrafos. Ben, pois, como dixe antes, era un erro que houve aí a hora de redactar ese inventario no 2018, nadie se percatou hasta que quixeron empadronar unhas novas persoas nesa vivenda e deronse conta dese problema. Se non o rectificamos, en estadística sigue constando como camiño dos Coutiños e, bueno, aportar a documentación, escrituras de lindes do camiño e da zona que se chama así de sempre. Entonces, solicitamos a aprobación. Gracias. Gracias, Leo. Ten a palabra o Partido Socialista. Pouco que decir sobre este expediente. O Partido Socialista pois está a favor desta modificación do inventario de camiños e apoiamos pois as reivindicacións e as denuncias que fixeron os veciños do camiño dos Gundiños para nomear ben este camiño. Gracias, Gustavo. Ben, con respecto ao asunto en concreto, sin nada que engadir, posto que é unha reivindicación que non implica nada máis que o que se está solicitando por parte da veciñanza. Si que nos gustaría aproveitar, xa que se está falando de inventario de camiños, para facer un par de cuestións. Esta semana, uns veciños da parroquia de Sanguiñeda preguntaron, e vou no trasladar aquí ao Pleno, que teñen metido por escrito no camiño de Nogueiras e o camiño de Maroto, en Sanguiñeda, que cando se fixo inventario de camiños hubo unha modificación da nomenclatura, etc. Teo constancia que meteron por escrito a súa reclamación. Entón, se o concelleiro pode explicar como está o tema, se se solucionou, porque siguen tendo problemas co envío de paquetería e de correo. E despois, en Torroso, o camiño Cesario Iglesias está mal nomeado, xa se dixo no seu momento que está escrito no tabuleiro como Cesarío, entón non se cambiou. Non implica nada porque o nome do camiño está ben, o sea, o que está é a cartelería está mal posta, entón o único que revisedes iso, porque creo que se acordara ou que algún concellero dixera que se iba a facer, pero ao final non se fixo. Simplemente, bueno, o camiño de Nogueiras e Maroto, se está solucionado o problema que reclamaban os veciños que se aclarara, e o camiño de Cesario Iglesias Torroso, polo resto nada máis. Gracias, Gustavo. Ten a palabra Leo. Sí, o camiño de Nogueiras e Maroto veio ao Pleno, creo que fai casi 3 anos, e desde ese momento está modificado no inventario municipal. Teñen que actualizalo, o que teñen que actualizalo, vir ao padrón a pedir o cambio, porque, claro, eles se non actualizan a dirección, pois cas empresas de telefonía e demais sigue aparecendo mal, pero a efectos do Concello está modificado de fai 3 anos. Moi ben, pois procedemos entonces á votación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. E agora, pois, o seguinte punto, que é a devolución do expediente 3257, devolución de garantía do Servicio de Axuda no Fogar. Foi a comisión informativa, determinado favorablemente. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Gracias, alcaldesa. Si, hoxe traemos aquí a proposta para cancelar a devolución de garantía do Servicio de Axuda no Fogar por importe de 106.194,68 euros, formalizado pola empresa Idades para responder á execución do seu contrato. Dita proposta consta dos informes favorables tanto do Departamento de Servicios Sociais como de Secretaría. O Departamento de Servicios Sociais di así: transcurrido o prazo de garantía e cumprindo satisfactoriamente a execución do contrato do Servicio de Axuda no Fogar, axustado
o estipulado no prego administrativo e técnico e non existindo responsabilidades derivadas para exercitar sobre a garantía constituída, infórmase favorablemente a devolución do aval. O informe de Secretaría di así que transcurrido o prazo de garantía e cumprindo satisfactoriamente a execución do contrato do Servicio de Axuda no Fogar axustado ou estipulado no prego administrativo e técnico e non existindo responsabilidades derivadas de exercitar sobre a garantía constituída, infórmase favorablemente a devolución do aval. Entonces, a conclusión é a solicitude da devolución da garantía definitiva procede unha vez rematada a execución do contrato, cumprindo o prazo de garantía e emitindo informe favorable do servicio receptor do suministro. O órgano competente para a adopción do acordo será o Pleno. Este é o motivo polo que hoxe traemos isto aquí e pedimos o voto favorable de todos os membros. Gracias. Gracias, Feli. Ten a palabra o Partido Socialista. Nada, estamos ante un formalismo que, como se din nos informes, están dictaminados favorablemente polos técnicos do Concello e lle corresponde ao Pleno tomar esta decisión e nos vamos a estar a favor. BNG. Votamos entonces, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. O seguinte punto da orde do día é o expediente 2316 do ano 26, Plan Económico Financeiro, exercicios 26 e 27, pasou por comisión informativa, foi dictaminado favorablemente. Ten a palabra a voceira de Facenda. Grazas de novo. O Plan Económico Financeiro do 2026 e 2027 do Concello de Mos reflicte unha situación de responsabilidade, de estabilidade e de boa xestión económica por parte do Goberno municipal, manténdose a estabilidade económica e financiera cunha incidencia puntual na regla de gasto na liquidación do exercicio 2025. Esa incidencia, cifrada en negativo en 235.895,77 euros, non deriva dunha situación de desequilibrio estrutural, deriva do esforzo realizado polo Concello para atender investimentos, necesidades urxentes e melloras de servicios demandadas pola veciñanza ao longo do exercicio, e así o reflexa o informe de intervención. O documento deixa claro que o Concello continúa mantendo unha posición económica sólida. De feito, a liquidación do 2025 presenta unha capacidade de financiamento positiva superior aos 333.000 euros, cumprindo ademais co límite legal de débeda pública e cun remanente positivo de máis de 550.000 euros. É dicir, o Concello de Mos segue tendo unha economía saneada, con capacidade para afrontar investimentos e garantir os servicios públicos, sen comprometer a estabilidade financiera municipal. Un dos aspectos máis relevantes do plan é que as previsións económicas para 2026 e 2027 xa contemplan o retorno ao pleno cumprimento da regra de gasto, sen necesidade de aplicar recortes extraordinarios ni medidas traumáticas. O propio informe destaca que as estimacións realizadas son prudentes e realistas, baseadas na evolución da execución orzamentaria e nas medidas de mellora da xestión económica xa impulsadas polo Goberno municipal. Neste sentido, o Goberno local está a desenvolver un importante traballo para reforzar os ingresos municipais e optimizar os recursos públicos. Entre as actuacións previstas destacan a intensificación da inspección da taxa do 1,5 das empresas suministradoras, o seguimento da actualización do padrón da taxa de lixo municipal e o incremento da financiación autonómica do Servicio de Axuda do Fogar que todos coñecen. Estas medidas permitirán incrementar os ingresos municipais en preto de 400.000 euros no 26 e 560.000 euros no ano 2027. Ao mesmo tempo, o Concello está a impulsar medidas de contención e racionalización do gasto, apostando pola licitación dos servicios e a subministración para reducir custos sen afectar a calidade dos servicios públicos. Este plan subliña, ademais, o compromiso do Goberno municipal a seguir cunha xestión rigurosa e eficiente, adoptando a execución orzamentaria, a realidade económica. Outros dos grandes indicadores positivos é a evolución da débeda municipal. O Concello de Mos realizou nos últimos anos un importante esforzo de saneamento económico, reducindo o nivel de endebedamento do 23,25 que viñamos arrastrando
no ano 2023 ao 13,51% no exercicio 2025. Unha cifra moi inferior aos límites legais e que evidencia a fortaleza financiera da Administración local. Ademais, o plan permite seguir avanzando en proxectos estratégicos para o futuro de Mos, como a construción de 80 novas vivendas que se sumarán ás 20 en execución, ampliando de forma significativa a oferta pública de vivenda no municipio. En definitiva, este plan económico financiero responde a necesidades administrativas derivadas dun incumprimento puntual motivado polo incremento do investimento e do gasto necesario para seguir mellorando Mos. O Concello segue mantendo unha situación económica sólida que permite seguir mellorando servicios, investindo no municipio e traballando para ofrecer máis oportunidades e unha mellor calidade de vida para todos e cada un dos veciños mosenses. Espero o voto favorable de todos os grupos. Gracias, Partido Socialista. Nos traen a pleno para a súa aprobación o primeiro plan económico financiero, obrigadas por diversos incumplimentos na liquidación do exercicio 25, en concreto, no límite da regla de gasto a proveedores, na regla de gasto por 200.000 euros, e o período medio de pago que debería estar en 30 días, según o informe trimestral de morosidade que traen hoxe como de acción de conta, no Concello de Mos está en 80 días. Saben o que isto significa, non? Como cada veciño na súa casa, cando tardan en pagar, que ten que facer ese veciño? Pagar intereses de demora? Pois, na casa de todos, no Concello de todos, no Concello de Mos, se tardamos en pagar, temos que pagar intereses de demora. En canto ás medidas que presentan, a revisión da taxa do 1,5% das empresas suministradoras, esta é unha medida que xa tiña que estar amplamente revisada, xa que, como explicaron nas comisións informativas, o que tratan é que as empresas paguen o que non pagaron ata agora. Trátase dunha acción que xa debería estar acometida no exercicio presupuestario. En canto á revisión do padrón da taxa do lixo industrial, estamos de novo ante unha medida que xa debería estar determinada, que xa tería que estar esa revisión nesta legislatura, polo que tiveron de abondo para ter determinado esa taxa. Non só a súa revisión, senón ter esas taxas determinadas e de calquera actividade industrial que hai en Mos e reflectida no presuposto deste ano. En canto ao incremento da chega do SAF pola parte da Xunta de Galicia, estamos ante outra promesa da Xunta de Galicia. Vimos de falar da situación da promesa do PAC da Louriña. Non sei que pasará co aumento do SAF. E, ademais, estamos pendentes do estudio de costes do contrato do SAF no Concello de Mos, xa que neste momento estamos en contrato. Polo que esta chega podería non dar solución o problema económico do Concello, porque non sabemos canto nos vai custar o contrato do SAF a día de hoxe. E respecto ás medidas no propio plan económico, di moi claro que teñen carácter estimativo. Son medidas de carácter estimativo. Trátase de estimación de gastos condicionados ao resultado definitivo destes procedementos. En canto ás medidas correctoras, fala dos gastos sin consignación que durante os exercicios 26 e 27 esta corporación, o di o informe da alcaldesa, tentará adoptar a xestión a realidade orzamentaria, de xeito que non queden a fin do exercicio facturas pendentes de imputar orzamento pola falta de consignación orzamentaria. Di esta corporación. O que adopta a xestión e a falta da realidade orzamentaria é o goberno do Concello, non a corporación. O que deixa facturas pendentes nos queixóns é o goberno.
Se lle fixera caso á corporación, non viñamos de aprobar no último pleno un recoñecemento extrajudicial de máis de 1.700.000 euros en facturas pendentes de pagar. Facturas que non tiñan consignación orzamentaria. E que o resto da corporación lle levamos anos dicindo que ten que tentar adaptarse á realidade orzamentaria, tal e como di no seu informe. E non nos fan caso. E nos intentan decir que no 26 e no 27 se van a adaptar a esa realidade orzamentaria e que van deixar de ter facturas nos queixóns e nós temos que creerlles, claro. Falan tamén da racionalización organizativa no punto D do seu informe e sin explicación ni nada, que van a facer cambios organizativos para mellorar a situación económica do Concello de Mos. É algo que me gustaría que explicase, porque no seu informe non explica. Se fala dun importante esforzo para a reducción da débeda, esforzo que está obrigado a facer o Goberno. O Estado lle obriga a diminuir esa débeda. Gracias, Alejandro. Rematou a seu... Despois ten outra quenda, rematou esta. Vale. Gustavo. Ben, traen un plan económico financeiro para o exercicio 26 e 27. A cuestión é que no pleno pasado, no cal se vostedes aprobaron un recoñecemento extrajudicial de crédito de 1.800.000 euros en facturas sen pagar, a sensación que daba é que vostedes iban a recibir o Premio Nobel de Economía de tan ben que o estaban facendo. Entón, non deixa de sorprender que o pleno seguinte traian un plan económico precisamente porque non todo estaba tan ben. E vostede explicou un pouco por qué, fala de que é unha incidencia puntual, que isto ocurriu unha vez en 18 anos. Bueno, só hai que ver os informes de todos os anos anteriores para saber que isto non é unha incidencia puntual. Isto é o seu modus operandi, o sea, sempre se dá. Tamén estaría ben que explicara por que se fai este plan económico financiero. Cal é o motivo de facelo? Entendo que é porque queren pedir un novo crédito para este ano. O sea, se pediu o ano pasado a Xunta, sin intereses, este ano queren pedir un novo crédito bancario, este xa con intereses, entón necesitan facer isto, efectivamente, porque se incumple un dos parámetros do que marca a lei. Antes de continuar, gustaríame que a concelleira de Facenda tivera a ben, algún día a ben, si ten tempo, si ten tempo, a que conteste as preguntas que lle facemos. No pleno pasado, fixémoslle bastantes preguntas sobre o recoñecemento extrajudicial. Están sin contestar aínda. Vostede comprometeuse que así a contestar no pleno ou como moi tarde na semana seguinte. Siguen sin contestar. Na Comisión de Facenda da semana pasada, vostede comprometeuse, están aquí os compañeros do Partido Socialista, está na acta recollido, a contestar as preguntas como moi tardar o venres pasado. Non as contestou. Neste pleno tampouco as contestou. A súa palabra vale para algo? Pregunto, lle vale para algo? Porque parece que se está rindo de nós. É da veciñanza. Porque se lle facemos as preguntas é para que as conteste. E sigue sin contestalas. Todas as preguntas que lle facemos por escrito e oralmente non contestou ni unha. Ni unha. E no pleno tampouco as contesta. Entón, pídolle, por favor, que cando teña un oco libre, as conteste. Porque ademais é a súa área. E debería de contestalas. En canto ao informe económico financiero, a ver, está ben, a ver, quen vai a decir nada en contra de que se fiscalice a recadación de impostos a empresas de suministros, quen vai estar en contra de que se fiscalice o padrón e que as empresas paguen o lixo que lle corresponde? Totalmente de acordo. Pero por que o fan solo este ano? En 18 anos, por que non o fixeron? Esa é a pregunta que lle facemos. O que traen aquí é cuestións que son de diario. É dicir, cada certo tempo, un ano, dous, hai que revisar os padróns. Hai que revisar quen paga e quen non. Porque vostede na comisión prácticamente nos decía que non se revisou nunca nas empresas de suministradoras se estaban pagando ou non. Despois, cando se presentan os informes, hai que traer os números ben detallados. Porque non se sabe en comparación con que. Vostedes dicen que van a recaudar 105.000 euros máis na taxa do 1,5% a empresas suministradoras, pero non dicen canto é a máis, que empresas están pagando e cales non, etc. etc. Despois tamén lle preguntamos se nos cálculos económicos tiñan en conta a posible subida do contrato do SAF.
Esa outra pregunta que non me contestou, estaría ben que a contestara. Despois di que ao longo do informe fa unha serie de cuestións que son de traca. Vostedes dicen que queren pagar en 30 días. Home, o que marca a lei. Levan 18 anos sin facelo. Entón, despois dicen que van a recortar en gastos superfluos e que non teñan consignación. Tamén é o que marca a lei, non se poden facer gastos sin contrato. Pero que hai un mes aprobaron 1.800.000 euros de facturas sin contrato. 1.800.000 euros. Despois tamén poñen no informe a alcaldesa que non hai de onde recortar. Eu xa lle propuxen 10.000 euros en plantas que teñen no orzamento, dai non poden recortar. Ou non gastar 7.000 euros nun porco espeto. Pódese recortar niso? Supoño. Non. Entón, ao final veñen a prometer cousas que son de diario, dunha boa xestión, que nunca cumpliron, porque levan todos os anos traendo recoñecementos extrajudiciais, nos últimos 5 anos todos de máis de 1 millón de euros. Iso é todo facturas en contrato, todo sin respaldo orzamentario e sin facer a xestión mínima administrativa que marque a lei. E vostedes din que se comprometen a cumplir a lei. Home, pois cos seus antecedentes é difícil creelos, é difícil. E agora, se ten a ben, en algún momento conteste as preguntas que lle fixemos na comisión. Gracias. Gracias. Ten a palabra a concelleira Félix Rodríguez. Gracias, alcaldesa. Señor García, este plan o exixe normativa. Ese préstamo xa está reflexado nos presupuestos. Eu saben. Pero que van a dicir? A mellor pedimos un préstamo. Xa está nos presupuestos. Mire, o que está claro é que queren facer un problema onde non existe. Vostedes veñan aquí a facer un problema. Eu os entendo, porque son oposición. Os entendo, pero é o que hai. É o que hai. Mire, se gastou en mellorar servicios, se gastou en facer investimentos, e se gastou en atender necesidades reais da veciñanza. En eso se gastaron os cartos. E non lle digo eu, insisto, o dio o informe PEF, que todos teñen. E fala ese informe económico-financiero. E fala de que non estamos ante un problema económico. Estamos ante unha situación puntual provocada polo esforzo investidor e pola aposta por seguir mellorando os servicios e infraestructura no noso concello. O que está claro é unha cousa, que a vostedes non lle gustan as contas do ano 2025 e que tampouco lle gustaron as contas do ano 2024, señor García. Iso é o que está pasando. E de todas maneiras, digolle ao voceiro socialista que, por favor, revise a súa intervención porque creo que ten varios datos errados. Mire, a oposición gustaríalle decir que Mos está mal. Pero teñen o problema. Os datos din xustamente o contrario. Os datos son claros. Aquí non falamos de opinións, falamos de datos. Os datos reflicten unha realidade que os veciños e as veciñas de Mos poden ver. Unha xestión responsable, uns resultados adecuados e pensando no futuro de Mos. Algúns gustaría atopar unhas contas en a ruína para facer a política de desastre, pero os informes desmontan ese relato. Estabilidade presupuestaria, máis de 333.000 euros. Resultado presupuestario, máis de 2 millóns de euros. Remanente de tesorería, máis de 550.000 euros. É un nivel de endebedamento dun 13%. Unha regla de gastos negativa, sí, pero cuxo informe de intervención confirma esa solidez económica do Concello de Mos. É unha boa xestión destes anos. O informe dice que Mos sigue mellorando na situación económica cunha importante reducción da débeda. Falei dun 13%. Dice que este plan permite seguir avanzando en proxectos estratégicos para o futuro de Mos. E tamén dice que este plan económico-financiero non responde a unha situación de crise económica municipal, como vostede pretende facer hoxe creer aquí, senón que está vinculado ao esforzo por seguir mellorando servicios e investimentos en Mos. Mire, señor García, eu tamén yo digo o voceiro do Partido Socialista, os datos non minten. Os datos están aí, plasmados nese informe de intervención. En montes algúns buscan sempre o interés político, este goberno seguirá centrado no importante. Que o importante é traballar, investir e seguir mellorando o Mos, que o noso Mos e o noso Concello. Moitas gracias. Gracias, Feli. Ten a palabra o Partido Socialista. Señor Rodríguez, antes de reíase cando lle dicen que están obrigados a pagar esa débeda. Non recorda cando en unhas comisións vostede mesma dixo que sí, que estaban obrigados e que se fora por vostede non pagaría esa débeda. Que se fora por vostede non pagaría esa débeda, dixo nunha comisión.
Foi o que dixo a concelleira de Facenda do Concello de Mos, que se fora por ela e se non estuvera obrigada, non pagaría a débeda que ten o Concello de Mos. Falan de licitar servicios. Sóalle quen lle pide, quen lle pedía e quen lle vai a seguir pedindo que licite servicios, porque tal e como di ese informe, abarata os costes, licitar servicios para un concello. Pois tomen nota e empecen a facer o que o Partido Económico. Esa medida correctora é o abandono da soberbia institucional do goberno do Partido Popular de Mos. Cando un goberno e a súa alcaldesa, como pasa en Mos, se atrincheren unha postura altiva, saben o que ocorre? Que se rompe o diálogo. Se rompen as pontes con outras administracións. E isto conleva a asfixia económico do Concello, a perder o apoio necesario para financiar grandes proxectos. É unha maneira de gobernar que, baseada no orgullo persoal e partidista, acaba prexudicando gravemente a veciñanza, a que se supón que teñen que representar. Cando un alcalde ou unha alcaldesa se enfoca no que realmente importa, no benestar dos seus veciños, as cores políticas ou as diversas diferencias partidistas deberían pasar a un segundo plano. Sobre todo con esta situación, con estes informes económicos. Haberá concellos que disfruten de unha situación financeira e teñan independencia económica e non precisen axuda de outras administracións para desenvolver as súas políticas e os seus proxectos. Pero, por desgracia, señora Rodríguez, esta non é a situación que temos no Concello de Mos. En definitiva, cando o goberno local decide non tocar na porta doutras administracións por diferencias políticas, ao final quen o sufre é a veciñanza. Por rematar, decirlles que o papel o aguanta todo. Pero polo ben do Concello de Mos, esperamos que realmente comecen a tomar estas medidas do primer plan económico do Concello e que teñan en conta que un Concello ben xestionado pasa por cumprir as normas. Gracias, Alejandro. Gustavo? Ben, señora Felisa, agradezolle que non me contestara a ninguna pregunta. De veras, eu agradezo, porque quer dicir que a súa palabra non vale nada. Non vale nada. Porque vostede comprométese a responder unha serie de preguntas e non responde ninguna. Vou intentalo outra vez e volver a preguntar, a ver se a terceira, a 13ª vai a vencida. No seu informe que presenta a alcaldesa di que no capítulo 1, no gastos relativos a persoal, durante o 2026 a 2027 non se vai aumentar, é dicir, que non se vai a contratar a ninguén. É dicir, a RPT que aprobaron vai se aplicar ou non, porque aí hai novas prazas e ampliación de horarios, etc. Pode contestarme a pregunta se se vai aplicar ou non. Despois, tamén din, vou facer outra pregunta, a ver se teño éxito. No apartado B.4, existen determinados servicios públicos que na actualidade préstanse pola Administración Municipal como competencias impropias. Entre paréntesis, servicios sociais, educación, sanidade e emprego. Pode decirme cales son as competencias impropias que na actualidade o Concello está prestando que vai a deixar de prestar, según o seu informe económico? Estaría ben que respondera a estas preguntas, entre outras que lle fixen na comisión pasada e que vostede se comprometeu a responder antes do venres pasado ou no propio pleno e non fixo. A ver, vostede, é o que digo, non leva o Premio Nobel de Economía porque non queren, como diría Feijóo. Porque está relatando unha historia de ciencia ficción de que está todo perfecto. E que piden casi fan este informe, bueno, por facerlle un favor, non sei, ao Ministerio, supoño. Cando a realidade non é así, hai unha mala xestión. Estaría ben recoñecelo, porque cando se recoñece un error ou un erro, é a forma de poder subsanalo. Vostede ve normal levar a recoñecemento judicial 1.800.000 euros en facturas do ano anterior que non teñen contrato, non teñen respaldo orzamentario? Iso cree que é unha boa xestión? Dende logo non é. Deixar de pagar a luz a mediados de ano é unha boa xestión? Dende logo non é.
Entón, para poder subsanar iso, primeiro hai que recoñecelo. Vostede dice que o crédito está consignado no orzamento, é porque non o pediron? Pediron xa o crédito, concelleira de Facenda? Non me responde, bueno, é o habitual. Despois di que a liquidación está perfecta, home, a liquidación hai que lela inteira. E se vostede vai a un apartado onde fan un axuste e onde imputan as facturas do curso anterior, o sea, o recoñecemento extrajudicial, o que dá é un saldo negativo de máis de €500.000. Iso tamén hai que lelo no informe. Entón, con este informe, que ao final é papel mollado, dende logo non lle podemos estar a favor. Gustavo, por favor, responda máis preguntas. A conselleira. Canta demagoxia. A demagoxia non ten límites para ustedes. Mire, fixeron demasiadas preguntas, ten moi pouco tempo, pero mire, vou empezar polo voceiro socialista. Vostede dice que non depender de outras administracións. Vamos a ver, se non dependemos de outras administracións, como poderíamos facer todas as obras que estamos facendo en Mos? Vostede que faría? Subiría os impuestos aos mosenses para facer todas estas obras? Perdone un segundo, concelleira, pare o tempo. Están advertidos de que cando intervén o goberno hai que manter silencio, igual que o goberno mantén silencio cando vostedes interveñen. Alejandro, avísolle por primeira vez, manteña silencio. O que está claro é que se vostedes, polo que dixo vostede aquí hoxe, se vostedes gobernarían, farían todo con fondos propios, subirían os impuestos aos mosenses. Vale, nos non. Este goberno non o vai a facer. O voceiro do BNG. Mire, competencias impropias, claro que sí. Pero sabe por que asumimos competencias impropias? Porque nós, os veciños de Mos, damoslle solucións. Porque os veciños dalles igual quen sexa, de quen sexa competencia. O veciño que quere é que lle solucionemos o problema. Este goberno sempre lle vai solucionar os problemas aos veciños hasta onde poida. Non cabe duda. Aí estamos. E mire, digo unha cousa, falou vostede dese 1.800.000 euros que trouxemos. Pois sí, claro que o trouxemos. Pero se ese remanente positivo o puderamos utilizar en pagar estes gastos, que falamos de un remanente positivo, falamos de un remanente positivo que se dá, que son cartos dos veciños de Mos, e que o goberno central non nos permite pagar os bienes do Concello de Mos e as facturas do Concello de Mos con ese remanente. E nos obriga a pagar unha débeda cando a débeda é moi baixa, moi baixa. Vostede o sabe. Mire, aquí o que está claro é que vostedes nin siquiera non dixeron que o informe dice que temos uns ingresos moi prudentes. Fala dos ingresos moi prudentes, verdad? Pois sí, se vostedes leron a prensa a semana pasada, ou sea, ayer ou este fin de semana, se darán cuenta que se son prudentes. Falaba de 400.000 euros dunha inversión. Gracias, Feli. Moitas gracias a todos polas aportacións tan extraordinarias que tivemos en este punto. Si facemos, porque facemos. E se non facemos, porque non facemos. Eso foi o que dixo claramente o voceiro do BNG. Que ao final, pois, ven a recoñecer que todo o que está aquí recollido é necesario, entonces agora é porque non o fixeron antes. Pois o facemos agora. E efectivamente teño que decir que casi temos o Premio Nobel de Economía. Casi. Está todo perfecto? Casi todo perfecto. Porque miren, desde logo levar 14 anos sin subir os impostos aos veciños, 14 anos sin tocar o peto dos veciños, e ter estes números é casi de Premio Nobel. Ter estes números que son os que lle molestan. Ter un orzamento aprobado cada ano en tempo e forma. E, efectivamente, pechar o ano como lles gustaría a vostedes? No. Si vostedes xa demostraron moitas veces que primeiro son os seus intereses políticos, todo o que están facendo aquí é conto, é todo conto. E a peor noticia que lle pudemos dar foi a liquidación. Esa foi tremenda noticia. Vostede, señor voceiro do BNG, auguraba que non puderamos pedir un préstamo. Aquí o dixo no aprobación do orzamento. Eu non teño nada que ocultar. Que cree que vou a destapar aquí a Caixa dos Tronos? Efectivamente, é que con un 13% de endebedamento estamos obligados a pedir unha operación co banco, sí, porque queremos ir cumplindo con Guizán, con esa igrexa, que vostede, por certo, pois viu aquí a criticar todo o investimento en Pereiras, no territorio do obispado, según vostede, e por que facíamos todo eso e demais, e agora fais un vídeo pedindo para Guizán. Algo estamos facendo ben, porque vostedes se suban ao carro do que fai esta alcaldesa. Queremos mellorar Erville.
con unha senda. Queremos mellorar a Porteliña con unha senda que temos un proxecto de 1,5 millón de euros. E Veigadaña tamén con unha senda polo Camiño de Santiago con 1,5 millón de euros. E Peinador tamén queremos firmar outro convenio coa Deputación para facer unha mellora de 1.700.000 euros, porque tamén temos o proxecto. E queremos darlle o saneamento que faltan a Ansar, en Amieiro Longo e nas Insuas, que son os que quedan por rematar en esta legislatura. Claro, e polo tanto eu con toda a valentía e o sentido común lles digo, é que como non vamos a pedir un préstamo con estos números? É que os veciños queren os servicios e eu estou obligada a darllos con un 13% de endebedamento. Primeiro lugar, o préstamo bancario que nos deu a Xunta de Galicia o ano pasado, sin intereses, que sepa todo o mundo que era de concurrencia competitiva. Que significa? Que había pelexas para conseguilo e lle deron a mos 1.257.000 euros. Lle pareceu mal? Se avergonza por que fala desto? Pois eu falo yo co peito, así, descuberto. Estou orgullosa de que nos déramos un préstamo. Se vostede tamén, pois non sei por que o dixo, para intentar afear a xestión, pois eu yo digo, 1.257.000 euros que nos deu a Xunta sin intereses, para devolver en 8 anos, para comprar 14.000 metros de San Eleuterio e tratar de empezar a urbanizalo, para facer 80 vivendas públicas máis en Mos. E agora, xa lle digo que vostede, cando aprobamos o orzamento, non contaba con estas contas. E dixo, está aí na acta para velo. Están anunciando un préstamo que non van a poder pedir. Non me diga que non vamos a poder pedir. Pois mire, con estes números que son de Premio Nobel de Economía, porque sin tocar yo peto aos veciños e aprobar un orzamento de 16 millóns de euros e decir que o remanente de tesorería é de máis 555.000 euros do ano pasado, que o resultado axustado presupuestario é de máis 2 millóns de euros, que a débeda sigue descendendo en un 13%, que a estabilidade orzamentaria é de 333.000 euros en positivo. Efectivamente, eu teño que decir que casi son perfectas, porque claro, aparece aquí unha regla de gasto negativa, por eso traemos este plan. A regla de gasto dá menos 235.000 euros. Pois efectivamente, pois podíamos non haber feito nada e fixemos cousas demais. O primeiro que dixo o Partido Socialista, vostede non se entera de nada, porque escoitei a súa intervención a primeira, ahora lle vou a falar da segunda, e me din conta que vostede non entende nada de nada, porque senón como pudo haber feito unha intervención así, non entende nada de nada. E efectivamente, pois, nos pensando na realidade dos veciños, nos hemos pasado con unha regla de gasto en 235.000 euros. E o que traemos hoxe aquí é este plan económico financiero que efectivamente o propio Bloque recoñece isto había que habelo feito antes, pois se fai agora. E eu estou moi orgullosa. Sabe de que? Dos 30 millóns de euros. Este señor do Partido Socialista, escoitaron ben, que falaba de asfixia económica por parte de outras administracións. Asfixia económica. Hai que ter coraje. Hai que ter coraje, porque eu resulta que sin saber que me iba a decir esa lindeza, sin sabelo, me fixo un regalo con eso, porque eu traía aquí as contas do que, cando pechemos a legislatura, haya investido a Deputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia en obras en Mos. 30 millóns de euros. E evidentemente hai que ter coraje para que vostedes son os que representan a Administración do Estado, que nos ten asfixiados, sí, o Ministerio de Transportes, con ese proxecto que non dá señales de vida nin para adiante nin para atrás, que queremos saber que pasa coa Nacional 550, coa travesía urbana que se ten que declarar. Queremos saber por que non se pintan as estradas, por que non se asfaltan as estradas, por que non se señalizan as estradas, e queremos saber por que non atenden as alegacións dos veciños de Mos de ese túnel que non queremos. Vostede fala de asfixia económica, vostede fala de asfixia do seu partido hacia Mos, que lle queda moi pouco. Non se preocupe, que lle queda moi pouco. Dentro de pouco tendremos quen nos escoite, quen nos atenda e quen se sente con nós. Yo vou a demostrar. E vostede seguirá aí. Vostede seguirá aí e nós seguiremos aquí, porque os veciños son moi intelixentes. E desde logo que escoitándolles a vostedes, digo que sí, hombre, que a xente de Mos sabe o que quere. Claro que sí. Mire, si quere incluso lle falo de economía, porque si hubo unha administración que nos pechou a porta foi a Confederación Hidrográfica. Eu tuve que ver como tiña un convenio firmado no ano 2018 e o novo goberno de España
botou a papelera, que era o Paseo do Río. A papelera. E vostede ten o coraje de vir aquí a falarnos de asfixia económica. E, efectivamente, mire, solamente na Comisión de Goberno do outro día aprobamos unha ampliación de Ecofrío que xa son 400.000 euros de unha autorización. 30 millóns de euros. Que o Concello algún fondo pon para isto, sí. Por eso nos hemos pasado, sí, pero que saben unha cousa, a carretera Pereiras a Tameiga é unha realidade. Se está construindo con 1,5 millón de euros, criticada por vostedes. Estamos licitando o novo Sanguiñeda no que é a contorna da igrexa e o novo aparcamiento, 1,5 millón de euros. Estamos terminando o novo Puxeiros, que tanta gracia lle fai. Pois a ver se lle fai gracia dentro dun mes cando lle presentemos esa parcela que se transforma de un aserradero a un edificio de viviendas, a un polígono de viviendas públicas e non públicas. 1.300.000 euros en esa senda, en esa acera, en esa urbanización. En Dornelas está a Deputación terminando de licitar 1,5 millón de euros para a senda de Dornelas na carretera provincial. 800.000 euros se están executando no Porcelo, na senda de Dornelas, Torroso e Petelos. Aquí na Pesqueira se está executando 600.000 euros do novo parque. O saneamento de Louredo rematando de licitarse na Xunta de Galicia en Augas. A senda do Louro, a segunda parte de esa primeira que empezou en decembro, 300.000 euros que está executando, terminando de licitar a Xunta de Galicia. En Pereiras, que tanto lles molestou a vostedes. Non llo van a perdonar en Pereiras. Ese 1,5 millón de euros que estamos investindo na primeira parte, que estamos licitando o Adro e que ahora ven a segunda parte que son casi 800.000. Hai que ter cuajo, para poñerse en contra desta obra e ir a Guizán, ali diante da iglesia e decir que temos abandonado Guizán. Hai que ter cuajo. Si xa vamos para Guizán ahora, hombre. Estamos en Pereiras, na iglesia, sí. Vamos ahora a Sanguiñeda tamén e vamos a ir a Guizán. Non se preocupen. Non se preocupen. Aquí polo menos sei que van a estar de acordo. En San Cosme, empezando a licitar 300.000 euros desa estrada. Empezando a licitar 1,5 millón de asfaltos, que tamén para eso será ese préstamo. E 12 millóns de euros que se van a investir no Centro de Cuidados Intermedios que está a punto de empezar a obra. Por non falarlles da Escola Nova Infantil, que non a conto aquí, que xa está en marcha, por non falarlles do que rematamos en Atín de saneamento, toda a parroquia de Cela, a Casa Retoral de Petelos, que tamén deu lugar a que o Partido Socialista se metera con nós no Parlamento de Galicia, e un largo etcétera. Isto, efectivamente, pois teño que decirlles que é o Premio Nobel. Sí, é o Premio Nobel e depois de todo o que acabo de decir me veñan a falar aquí dun porco aspecto de 7.000 euros. Primeiro que non son 7.000, que é un pouco menos, e despois que efectivamente son os veciños de Erville que celebraron aquela volta ciclista frustrada que tampouco lle van a perdonar a vostedes por contribuir a reventar aquel día para Mos. Estou orgullosa de o que traemos hoxe aquí, que é un plan económico financeiro para seguir facendo o Mos que a xente quere, o Mos industrial, o Mos humanizado, o Mos verde e o Mos de futuro. E todo o mundo sabe que si queren que continuemos, aquí estamos. Todo o mundo sabe, Laura, Baldomero, Evaristo, Pepe, Julia, Feli, Camilo, Leo, máis eu o que damos de sí. Todo o mundo sabe. E tamén a xente ve o que vostedes dan de sí, porque pois non hai máis que escoitalos en cada pleno e nas redes sociales. Sigan así, nos seguiremos así tamén. E moitísimas gracias pola súa colaboración. Votamos este plan, votos en contra, Partido Socialista, BNG, votos a favor, Partido Popular, queda aceptado por maioría. Aprobado, mellor dito. E pasamos á moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE para reforzar as políticas de igualdade, diversidade e prevención da LGTBI-fobia con motivo do Día Internacional contra a Homofobia, a Transfobia e a Bifobia. Isto pasou por comisión informativa, saliu aprobado e agora ten a palabra o voceiro do Partido Socialista, Alejandro. Moi ben, o 17 de maio conmemoramos o Día Internacional contra a Homofobia, a Transfobia e a Bifobia. Unha data histórica na que en 1990 a Asamblea Xeral da Organización Mundial de Saúde eliminou a homosexualidade de enfermidades mentais, poñendo a fin a percepción institucionalizada da homosexualidade como unha enfermidade. En España, este día foi recoñecido oficialmente polo Goberno en 2009. Os avances nos dereitos do colectivo LGTBI a nivel global nos últimos 35 anos foron notables, ampliando dereitos das persoas LGTBI en moitos países.
Pero aínda no 2025 a diversidade sexual e de xénero está penada en moitos países coa cárcere e incluso coa morte. España é un referente internacional gracias a leis como o matrimonio igualitario, a Lei Integral á Igualdade de Trato e Non Discriminación, a Lei para a Igualdade Real e Efectiva das Persoas Trans e para a Garantía dos Dereitos das Persoas LGTBI. E normativas autonómicas como a Lei 2/2014 do 14 de abril pola igualdade de trato a non discriminación de lesbianas, gays, transexuais, bisexuais e intersexuais en Galicia, impulsada polo PSDG. Estas leis consolidan avances significativos, pero a loita contra a LGTBI-fobia require un compromiso continuo. A nivel estatal, o Ministerio de Igualdade elaborou a Estrategia Estatal para a Igualdade do Trato e Non Discriminación das Persoas LGTBI+, un plan cuadrienal con máis de 200 medidas para combater a LGTBI-fobia e promover a igualdade real en ámbitos como a educación, o emprego, a saúde, a vivenda, o deporte e a cultura. Esta estrategia, desenvolvida baixo o mandato da Lei 4/2023, estrutura as accións en 3 eixos: gobernanza, coordinación e sensibilización e prevención da violencia LGTBI-fóbica e acompañamento, inclusión e reparación. Entre as súas medidas destacan a formación dos profesionais en delitos de odio, a promoción da educación afectivo-sexual, atención sanitaria específica para persoas trans, plans de prevención de suicidio e o recoñecemento da memoria histórica LGTBI+. A estrategia require colaboración das comunidades autónomas que deben aprobar o seu informe na Conferencia Sectorial de Igualdade, ofrecendo a Galicia unha oportunidade para liderar a implementación destas políticas. A pesar dos avances legislativos, a discriminación e os delitos de odio contra o colectivo LGTBI seguen sendo unha realidade. A nivel nacional, os casos incrementáronse significativamente nos últimos anos. En unha enquisa do Ministerio do Interior de 2021 revelou que preto do 90% destes delitos non se denuncian, a miúdo por desconfianza nas institucións ou por un trato inadecuado ás víctimas. En Galicia, a Xunta ten responsabilidades en complementar estas accións, incrementando as medidas estratégicas estatal e reforzando as políticas autonómicas. A aplicación da Lei 2/2014 xunto cunha maior coordinación cas asociacións LGTBI e os concellos é esencial para construir unha sociedade galega diversa, inclusiva e libre de LGTBI-fobia. Por todo isto, o Partido Socialista de Mos presenta a seguinte proposición para o seu debate no Pleno. Instar a Xunta de Galicia a comprometerse activamente coa Estrategia Estatal para a Igualdade de Trato e Non Discriminación das Persoas LGTBI+, intentando as súas medidas nas políticas autonómicas, participando na coordinación institucional e garantindo a incorporación de plans que impulsen a igualdade real do colectivo. Fomentar a colaboración estreita coas organizacións LGTBI galegas, promovendo programas conxuntos para a atención ás vítimas de delito de odio, a sensibilización social e a visibilización da diversidade sexual e de xénero. Impulsar programas de formación específico para o personal de administracións públicas, incluindo servicios sociais, sanitarios, educativos e de seguridade, para mellorar a detección, prevención e atención á LGTBI-fobia. Desenvolver campañas de sensibilización e educación afectivo-sexual nos centros educativos galegos, en colaboración cos concellos e as asociacións LGTBI, para promover o respecto, a diversidade e prevenir a discriminación, especialmente entre a infancia e a mocidade. Garantir a plena aplicación pola igualdade de trato a non discriminación de lesbianas, gays, transexuais, bisexuais, intersexuais en Galicia, destinando recursos suficientes ao Observatorio Galego contra a Discriminación por Orientación Sexual e Identidade de Xénero, para consolidar un marco de protección efectivo contra a LGTBI-fobia. E, por último, promover a memoria histórica LGTBI+ en Galicia,
recoñecendo as víctimas de represión por orientación sexual e identidade de xénero, impulsando iniciativas culturais que visibilicen a súa loita. Por todo o exposto, pedimos o voto favorable a todos os grupos da Corporación de Mos. Gracias. Bloque. Ben, esta moción, curiosamente, é moi acaída o día de hoxe, porque non sei se viron as noticias ou as redes sociais. Onte, se non me equivoco, un escritor, para promocionar o seu libro, simulou o seu suicidio e deixou unha carta acusando ao colectivo trans de ser un instigador de provocar ese falso suicidio. Todo para promocionar un libro, promocionarse el e, de paso, estigmatizar aínda máis a un colectivo o máis estigmatizado, quizáis, que hai, que é o colectivo trans. Entón, esta moción, vou non decir claramente, por desgracia moi acaída, porque está rabiosamente de actualidade. Quizá, co novo criterio do goberno, estas mocións non se poden traer ao pleno, porque o criterio vai ser que só asuntos que atañen a Mos ou que Mos teña competencias. Entón, esa línea é moi difusa, porque isto entendo que afecta aos veciños e a veciñanza de Mos. Entón, esta moción está perfecta neste pleno. Ademais que no pleno vimos a debater e a facer política, e isto é política, política de altura. Política de altura. Entón, deberíamos de tratala como se merece, co respeto, a dignidade e o debate necesario. O colectivo LGTBI, lesbianas, gays, transexuais, intersexuais, etc., porque hai moita diversidade e toda debe ser recoñecida, é un dos colectivos máis perseguidos ao longo da historia. Xa se falaba na moción. Non hai moito, considerábase unha enfermidade mental. A día de hoxe, século XXI, 2026, hai colectivos, non só sociais, tamén políticos, que fomentan terapias de conversión, como se seguira tratando dunha enfermidade. No século XXI, ano 2026, onte foi agredida unha persoa na rúa pola súa orientación sexual. Hai un ano, ou non moito máis dun ano, foi asesinada unha persoa na Coruña, Samuel, pola súa orientación sexual. Asesinado. Que se di pronto. Que se mata unha persoa porque consideres que é maricón. É brutal. Pois é a realidade que vivimos a día de hoxe. É unha realidade a día de hoxe. En teoría, no primeiro mundo. Non nos imaginemos, se nos trasladamos a outros países ou a outros ambientes, non pensemos que países pobres. Vayámonos a Estados Unidos o que está ocurrindo. Vayámonos a Estados Unidos o que está ocurrindo. Entón, é unha realidade que hai que poñer recursos e medios. Hai quen dirá, hai máis colectivos, efectivamente, pero que isto é unha loita transversal. É unha loita transversal. Fai falta moitísima formación, moitísima educación. E ten que partir primeiro dos servicios públicos. A propia policía, os propios funcionarios e traballadores públicos tamén teñen que ter formación para saber recoñecer e saber como tratar o colectivo LGTBI e as necesidades e circunstancias polas que pode estar pasando. E despois o Partido Popular presenta un par de enmendas que están ben, non vamos a poñer ningún reproche, pero hai nunha parte que fala de... ao final do punto 2, especialmente fronte ao acoso escolar, social e digital. Isto está fenomenal, pero falta unha parte, nós entendemos. Tamén hai acoso político. Na actualidade, como decía, século XXI, 2026, hai un partido político no Estado español que persigue o colectivo LGTBI. E vostedes dirán, bueno, é unha opinión política. Non, non é unha opinión política. Porque cando os políticos, representantes públicos, vertemos opinións contra certos colectivos, o que lle estamos transmitindo á sociedade é que é válido atacar a eses colectivos. Colectivos vulnerables. E, de feito, este partido, que non va a nomear porque nin merece que o nomeen, porque son fascistas, ataca un colectivo especialmente vulnerable como é o colectivo trans. Eu non sei, vostedes se sinten atacados polo colectivo trans. Eu a veces, non sei, hai que ter medo que te asalte alguén trans pola rúa e que te asesine. O sea, porque estamos chegando aos delirios fora do normal. Cando é un colectivo que está perseguido, que ten alrededor do 70-80% de paro por pertenecer a ese colectivo, por ser quen son, ten un 80-90% de paro, que se dice pronto.
E son asesinados, perseguidos por todas partes. Entón, todo o apoio a esta moción, creo que nos temos que tomar todos moi en serio isto e poñer os recursos e tamén a nosa capacidade política, porque nun pleno vimos a facer política, non vimos a xogar a petanca, para loitar contra esta lacra que é a LGTBI-fobia. Nada máis. Gracias, Partido Popular. Ten a palabra Leo. Bo día a todos de novo. Desde o Grupo Municipal do Partido Popular queremos comezar deixando clara unha cuestión, que condenamos calquera forma de discriminación, odio, violencia contra as persoas por razón da súa orientación sexual ou identidade de xénero. E creemos sinceramente que as institucións teñen a responsabilidade de promover o respeto, a convivencia e a igualdade real entre todos os veciños e as veciñas. Por isto abordamos a moción co espírito constructivo. Agora ben, tamén pensamos que cando se trae ao pleno unha iniciativa deste tipo debe facerse desde unha visión institucional e non desde unha visión parcial ou exclusivamente política. Porque nesta moción presentada polo PSOE vemos que todas as peticións van dirixidas á Xunta de Galicia cando estamos falando dunha materia que ten competencias diferentes administracións. A primeira e o paraugas de todas elas o Goberno de España. E por iso é importante resaltalo. A educación, a sanidade, a seguridade, a prevención dos delitos de odio ou a regulación das plataformas digitais non dependen exclusivamente da Xunta, tamén teñen responsabilidades directas o Goberno de España e distintos ministerios. Por tanto, se realmente queremos facer unha moción clara e declarada que sea útil contra a LGTBI-fobia, o lóxico implicar a todas as administracións. Por iso, xa comentábades, pedimos unhas 3 emendas de inclusión, que son as seguintes. Instar ao Goberno de España e ao Ministerio do Interior a reforzar os recursos humanos en materias de unidades especializadas en delitos de odio das forzas e corpos de seguridade do Estado, así como a mellorar os protocolos de atención ás vítimas de LGTBI-fobia, fomentar a denuncia destes delitos. 2. Instar ao Ministerio de Sanidade a impulsar a coordinación coas comunidades autónomas en programas específicos de atención psicolóxica e prevención do suicidio entre a mocidade LGTBI, especialmente fronte ao acoso escolar, social e digital. E terceiro, instar ao Goberno de España e os organismos competentes a reforzar a colaboración coas plataformas digitais de redes sociais para combater os discursos de odio e acoso e a difusión de contidos discriminatorios contra o colectivo LGTBI. Ben, por todo isto e porque hoxe boa parte da violencia do acoso prodúcese tamén no eido digital, especialmente entre a xente nova, creemos sinceramente que estas emendas melloran a moción, a fan máis útil e menos partidista, porque en defensa da dignidade das persoas non debería converterse nunha ferramenta de confrontación política entre administracións. Nós non queremos entrar en iso, queremos sumar. Queremos que este pleno lance unha mensaxe clara de respeto, convivencia e tolerancia, pero tamén queremos coherencia, e por iso entendemos que esta moción fala de responsabilidades públicas de facelo no respeto a todas as administracións implicadas e non só a unha. Se estas emendas se aceptan, o Partido Popular votará a favor, porque entendemos que é importante construir consensos amplos en torno á igualdade e a loita e a discriminación, pero se non se aceptan, terá a nosa abstención como voto. Moitas gracias. Gracias, Leo. Alejandro. O Partido Popular falando de coherencia en este eido. Bueno, nos fai un pouco pois as súas peticións que o Goberno de España lle pida reforzar os recursos humanos en materias dos corpos para defender as víctimas de LGTBI-fobia. Está ben, claro que está ben. Instar ao Ministerio de Sanidade a impulsar coordinacións coas comunidades autónomas, programas específicos de atención psicolóxica para a prevención da mocidade do acoso escolar. Está moi ben tamén. E instar o Concello de Organismos competentes a reformar a colaboración con as plataformas e o que vostede decía do acoso nas redes sociais está moi ben tamén. Pero non lle parece un pouco cínico? Un pouco descarado? Despois de que vostedes do goberno, nos seus gobernos, se opuxeran os matrimonios homosexuais, que estuveran falando de que un matrimonio tiña que ser exclusivamente entre home e muller, de buscar anular este dereito conquistado ante o constitucional, de manifestarse en contra no pasado. Iso falalle do pasado, voulle facer lo presente. Cando fan pactos ca ultradereita para eliminar consellerías de igualdade, cando censuran actividades LGTBI,
cando prohíben obras teatrais a día de hoxe, cando retiran bandeiras arcoíris dos edificios públicos e cando votan en contra da lei trans estatal. Cada avance na diversidade de xénero en este país sempre tivo en contra o Partido Popular. Xa está ben. Xa está ben de disfrazar o odio de liberdade. Queren disfrazar o odio de liberdade. Por que non denuncian con firmeza as formacións que están sementando un discurso que legitima o odio e a violencia contra o colectivo? Por que non rompen con eles? Esa irresponsabilidade é o caldo de cultivo para que medren as agresións. Quero facer un apunte á nosa alcaldesa cando nunha comisión do Senado non apoiou a unha muller con nome e apelidos que Carla Antonelli, cando o seu partido e a súa portavoz desa Comisión de Igualdade comparou a transfobia con doparse no deporte. E vostede, máis que defender a esa muller, porque non se transformou en muller, son mulleres, as mulleres transexuales non se transforman en mulleres, son mulleres. E vostede, máis que defender esa muller, o que fixo foi porse do lado da confrontación e da LGTBI-fobia. Rematou o seu tempo. Gracias. Gustavo? Ben, igual temos que empezar a combater o portavoz do Partido Popular, volvendo a facer, de que isto son que hai que evitar o discurso partidario, o discurso político, etc. etc. A ver, os que estamos aquí, o Partido Popular é un partido político, como decía, non é o partido da petanca, é un partido político, o Partido Popular, o PSOE, o BNG, somos partidos políticos. Temos programas electorais, temos propostas, son propostas políticas. Entón, sí que hai que falar de política e de partidismo, porque cada partido trata de levar o seu programa adiante. E hai partidos políticos que teñen un programa claramente LGTBI-fóbico, racista, xenófobo, etc. E iso hai que combatelo. E non está nada mal traelo aquí e debatelo. E incluso a veces confrontar ideas, porque se poden confrontar ideas, incluso neste ámbito, en que camiños podemos tomar. Creo que todos estamos de acordo, podemos chegar á conclusión, ao que nos escoite os que están aquí, que os tres partidos estamos en contra da LGTBI-fobia, non? Así aí chegamos. Ben, cal é o seguinte paso? Que medidas, que camiños tomamos para combater e educar? Que ao final é o seguinte paso. E quizá a primeira cuestión que diríamos de todas e todos é a mellor empezar a falar do colectivo LGTBI en primeira persoa. Non falar deles como un colectivo aparte. Sexamos ou non do colectivo. Sexamos heterosexuais, gays, lesbianas, todos somos o colectivo. Igual que no feminismo, que foi unha das grandes conquistas, foi que todo o mundo, ou todo o mundo que cree na igualdade, se considere feminista, sea home e muller ou medio pensionista. Esa é unha conquista importante. Pois quizá nesta loita tamén deberíamos de conseguir que todo o mundo se poña en primeira persoa, somos todos do colectivo LGTBI. Somos todos. Aínda que en realidade non pertenezamos a unha das letras. E despois, quizá a terceira parte, estamos a parte política, de discurso, a terceira parte, que medidas tomamos? Efectivamente, quizá na moción se centrou o Partido Socialista moito na Xunta. E tamén está ben reclamar do Estado, perfecto, nada que dicir. Tamén se lle pode reclamar ao Concello. O Concello ten medidas e pode adoptar medidas de primeira instancia de chegada de facer accións. Na comisión o portavoz do Partido Popular, Leo, dixo que nos iba a presentar o programa esta semana, non sei se vai facer no pleno ou noutra cuestión, pois xa é un primeiro paso. E cal é para nós o paso quizá máis importante? Falamos do discurso político, que medidas facer? Recursos. Que recursos poñemos encima da mesa? Iso é importantísimo, porque todos sabemos que as cousas, por boa vontade, é necesaria, pero fan falta recursos. Está moi ben pintar bancos coa bandeira arcoíris, está moi ben ondear a bandeira, pero hai que ir máis alá. Que cursos, que medidas, que formación facemos? Esa é a terceira parte que é a pola que temos que loitar. Rematou o seu tempo, moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular, Leo. Ben, gracias. Empezando polo final, pois sí, como lle dixen na comisión formativa, ademais de todo o resumo do ano pasado, se entregara
toda a programación que temos para este ano, sea directamente neste mes de xuño, senón a largo do principio do curso escolar, sobre todo centrado en algo que xa tiñamos preparado, que era, xa se fixeron diferentes actuacións visuais no Concello. Vamos a centrarnos un pouco máis niso que falaba ahora Gustavo, que era na formación, tanto nas escolas de pais como cos funcionarios. Por iso que xa lle deixo resposta a esa pregunta. Por indo por orden, como lle molesta Alejandro o noso consenso. Xa vimos aquí unha moción que intentamos mellorala, que é un tema que creo que temos que estar todos de acordo. E lle sale esa vena que teñen dentro de odio, pero odio que teñen vostedes contra nós. Eso teñen que revisar ese odio. Nos odian, non nos soportan, nos odian. Ten que mirar, senón ten que pedir axuda, porque de verdad que ten un problema serio. Un problema de odio ten usted contra nós, contra o Partido Popular, o de Mos e de calquer lado. E non se ría porque é a verdad. E lle reventa que queramos colaborar, que estemos a favor. Falan de persoeiros. Ainda hai pouco nunha presentación dun libro de poesías, pois Samuel Merino, un mosense, un declarado activista, pois chegábamos con el a certos acordos e a colaborar con el para estes días, e a xente do propio colectivo quere colaborar co Concello e vos o que queredes é apartarnos da sociedade, porque nos odiades, tedes odio, tedes que revisarlo vos, o odio tedes vos. Vale? Entonces, tamén falabades de que tiñades cada un programa electoral que non era partidista, si tedes unha cousa en común, o odio ao PP. Odiádonos. Entonces, creo que un día vamos a ter que traer unha moción sobre odio, pero o odio que tedes non só contra o colectivo, senón tamén contra o resto dos partidos políticos, porque tedes un problema serio. Entonces, eu non me quero facer aburrido neste tema. Nós, se fixemos, valoramos a comisión, a moción, traballámola, enviamos as emendas con tempo, metémolas por escrito e demais para que as valorades, porque queríamos que as incluídades, porque queremos votar a favor. Se as incluídas votaremos a favor e se non, terán a nosa abstención. Moitas gracias. Gracias, Alejandro. Vamos a aceptar estas inclusións. Fala de odio, pois pregúntese e pense no que fixo e no que está facendo o Partido Popular polo colectivo. Falaba de Samuel Merino, creo que a alcaldesa, o propio Samuel Merino, pediulle máis medidas que simplemente no Concello de Mos que non se están implementando. O PP sempre chega tarde. Chega tarde os avances sociais, chegaron tarde o divorcio, chegaron tarde o matrimonio igualitario, chegaron tarde as leis contra a violencia machista e agora chegan tarde na defensa a diversidade. Sempre está no lado incorrecto da historia. Pola nosa banda non imos a retroceder ningún milímetro, nin aceptaremos leccións de quen utiliza a liberdade para recortar dereitos. Repito, quen utiliza a liberdade para recortar dereitos e xustificar a violencia, que é o que fai o Partido Popular. E moita xente pensará que no 2016 pois, estará todo feito, pero como decíamos, a bandeira LGTBI non é un adorno. Son reivindicacións que teñen moito sentido e que en esta suposta normalidade é unha trampa, que o informe do estado de odio nos dá un golpe de realidade no Estado. O 54% das persoas LGTBI foron víctimas de odio en este último ano. O 54% sigue sendo moi necesario ter medidas e ter ferramentas para denunciar, animar as persoas do colectivo que denuncien a seguir traballando neste senso. Moitas gracias, Alejandro. Me vou a referir ás palabras do meu compañeiro, que vostede tiña que vir aquí a falar de aquel entonces dos divorcios e do matrimonio entre homosexuais é lamentable. Como tamén é lamentable que vostede tiña que vir aquí a traer a súa versión dos feitos que teñen que informarlle mellor do que aconteceu na Comisión de Igualdade do Senado. Eu creo que debería de vela. E se a houvese visto, en lugar de ter o relato de algunha compañeira envenenado, hoxe non facía o ridículo, porque, mire, eu non lle vou a consentir e lle vou a pedir que o retire, que eu non estou en contra da LGTBI-fobia. É tan cruel que vostede me diga eso, porque xa non ten o que decirme. E se inventa as cousas, como me pode decir eso?
Como vostede me pode decir que estou en contra da LGTBI-fobia? Cando son unha muller que defendo o colectivo trans, que quere unha lei de trata para este país que vostedes non aproban. Sabe por que non aproban a lei de trata? Porque vostedes no goberno de España non se poñen de acordo uns cos outros. Uns son abolicionistas e outros queren a regulación. Que leccións veñen a darnos aquí? Co que ocurriu con Ábalos, que consumía mulleres prostituídas. Co que ocurriu con Santos Cerdán. Vostede ven aquí a darnos leccións de leis de violencia machista, de protección ás mulleres, cando asesinan máis mulleres que nunca en España, cando agreden e violan sexualmente as nenas máis que nunca en España, e as mulleres e os menores. De que me fala vostede? É que o que lle dixen antes cando se refería a outras administracións, hai que ter coraje para que o momento que está vivindo o Partido Socialista en materia de igualdade, en materia de violencia de xénero, veñen aquí a darnos leccións de que? E me queren vir aquí a falar de con quen pactamos ou non pactamos. Nos non pactamos con asesinos. Esos son vostedes. Hasta aí non hemos chegado. E o partido da ultradereita do que falan, que haya cuestións que nos gusten máis ou menos, pode habelas. Claro que sí. A min, desde logo, algunhas non me gustan. Pero non son asesinos, E vostedes pactan con ETA, pactaron con Bildu, e todos sabemos de onde ven Bildu. Se antigüese, que ten que se antiguarse polo que levan feito. E, polo tanto, manteña silencio, segunda vez yo digo, o Comité Olímpico Internacional, pois, tomou unha serie de medidas como é que as mulleres trans non participasen nas mesmas condicións que o resto das mulleres. E de aí sale un comentario de mulleres como Ana Peleteiro, as que se fixo relación en esa comisión. A miña compañeira leeu testemunhas como Ana Peleteiro de injusticias das probas físicas para unha oposición como de bombeiros, de injusticias das condicións físicas de uns e outros de que participen igual en probas olímpicas. E o Comité Olímpico Internacional tomou esta medida. Nin foi ni de Arévalo, nin foi o Grupo Parlamentario Popular, foi o Comité Olímpico Internacional. E, efectivamente, o que vostede trae aquí hoxe é sacar de quicio, como fixo Carla Antonelli, sí, esa senadora que saca de quicio todos os días as cousas. E ten un perfil parecido ao seu, que é ese odio hacia o Grupo Parlamentario Popular, que estou moi orgullosa de ser a senadora que coordina a área de violencia de xénero e de igualdade. Moi orgullosa. E vostede, se repite aquí de novo que eu estou a favor da LGTBI-fobia, vostede é un mentiroso, vostede é cruel, porque é totalmente falso. Eu defendo o colectivo trans, teño moita xente trans cerca de min, e a defendo. E a defendo desde o rigor, e a defendo desde a seriedade, desde o respeto e desde a responsabilidade, e non traendo aquí unha serie de afirmacións que son falsas e que é mentira, e a vostede lle gustaría que estuveramos en contra, pero non, estamos a favor. Igual que estou en contra de moitas cuestións que o partido ese da ultradereita que vostede lle chama, pois que non me gustan, claro que non me gustan, como tampouco me gusta que Sánchez pacte con ETA, tampouco me gusta. Esta é a realidade. E, polo tanto, ETA non existe, non, existiu. O que quedan son agora os que defendían en aquel momento a esa banda terrorista. Así que, mire, chegan tarde con todo, e eu creo que este é un punto donde queda claro que aquí hai un partido moderado, un partido de centro, un partido que tende a man a que se apruebe unha lei de trata que vostedes non aproban, a que se modifique unha lei trans que é tan necesaria a súa modificación, para protexer a todos, a uns, aos outros e aos outros. E tamén é necesario que non olviden o que fixeron coa lei do sí e sí, que estou esperando precisamente, xa que se refire a min como a senadora que fala na Comisión de Igualdade, que estou esperando a que o Consejo General do Poder Judicial me entregue o número de escarcelacións e o número de rebaixa de condenas de agresores, de violadores que vostedes sacaron da cárcel e están na rúa e as víctimas revictimizándose. Traerei aquí os datos cando se dignen a entregarmos. Leccións ningunhas. Ningunhas. Ese odio que ten deixo na casa, porque non o merecemos os que estamos aquí. Nin eu, nin os meus compañeiros. É lamentable. Votos a favor da moción coa incorporación da emenda. Queda aprobada por unanimidade. Vamos a pasar a dación de conta de varias cuestións, que un informe de control interno,
o período medio de pago, a dación de conta do plan de axustes do primeiro trimestre do ano 26, a dación de conta de remisión e rendición de contas a información relativa ao control interno do exercicio 25 e a dación de conta do esforzo fiscal do ano 24. E pasando xa a rogos e preguntas, que ten a palabra o Partido Socialista. Sobre limpieza viaria, queríamos preguntar se hai algún plan de actuación no Concello sobre a limpieza viaria por parte da empresa ou Concello, algún plan pois de cando se van facer as actuacións, en que parroquias e demais. Si hai un plan da empresa co concelleiro. Máis preguntas? Tamén quería preguntar se hai algún... Bueno, vostede ten dito varias cifras do que queda por saneamento no Concello de Mos. Hai un estudio do que queda por facer de saneamento no Concello? Queren que lle fagamos o traballo por vostedes, Eu teño na cabeza os datos e os vou a contar. Anote se quere. Mire, queda pendiente de executar este ano todo o saneamento de Louredo, que quedará rematado coa Torroeira e coa Costa Redonda. Siguiente, queda pendiente para facer este ano o saneamento de Paredes, que se vai a facer, e o de Graxín. Estou por parroquias. En Cela. Quedará para a seguinte legislatura o saneamento de González Ballesta, que é unha estrada que está na parroquia de Cela. En Pereiras está todo o 100% saneada, Guizán está o 100% saneado, Tameiga está o 100% saneado, Sanguiñeda, pois lle queda pendiente Ansar e Amieiro Longo. Ansar comenzarán as obras a finais deste ano, se meteu no Plan Concellos 26-27, son 500.000 euros, e Amieiro Longo estamos redactando o proxecto para acometer o próximo ano a inversión, que non é demasiada. Non sei se temos os números xa. Por outra parte está por aí Veigadaña Petelos. Petelos está para facer este ano estivada e o ano que ven, como dixen, as Insuas e Veigadaña. E aquí na parroquia de Mos queda exactamente aí abaixo na Nacional 550 un trociño que está o proxecto rematándose para entregar en Aguas de Galicia e, bueno, sí, o que está na Gándara na Nacional, pero se vai a facer en uns días e non sei se me queda algunha parroquia. Torroso está terminado, queda as Lagoas que se vai a facer agora e Cabezal, o de as Lagoas Torroso Guizán que se vai a facer agora e queda Cabezal. É dicir, que quedan pendientes cando remate a legislatura, quedará pendiente de facer en todo Mos Cabezal, González Ballesta e Pozo Negro de Veigadaña. Estos son os tres tramos que son moi pequenos, a carretera González Ballesta, a zona de Cabezal de Torroso e a zona de Pozo Negro de Veigadaña. Vaya por diante que, bueno, pois hai algunhas obras que non se fan porque efectivamente non lle pode costar ás arcas públicas enganchar unha vivenda máis de 10.000 euros. Todo o que pase de aí, pois creo que hai que esperar a que esa zona teña máis poboación ou que haya máis recursos, pero o que se leva feito en Mos nos últimos anos sempre é baixar dos 10.000 euros por vivienda. Máis preguntas? Ese informe de cabeza non é certo. Debería facer un informe escrito e ben... Algúnha pregunta máis? Racionado. Algúnha pregunta máis ten para facer? Por último, queríamos falar da conservación dos parques do Concello. Agora, chegando ao bo tempo, a xente pois é máis usuaria dos parques, e hai deficiencias, sobre todo por puntualizar pois o parque de Costollas, o tobogán está inutilizable porque está astillado. Entón, digamos, ter un tobogán para que non se poida utilizar é unha tontería, pero estendémolo a todos os parques que, falando de patrimonio, temos que cuidar o noso patrimonio. A concelleira quere decir algo? Bueno, en concreto, en ese parque está encargado el tobogán, la reposición, así como tamén están encargados, o inverno foi duro, é difícil conseguir que os parques se manteñan e aguanten os invernos. Están neste momento para cambiar o parque de Sanguiñeda, o parque de Cotaneso, o parque de Agueiro, tamén
ese tobogán en Costollas e, se non me equivoco, o parque tamén de San Antoíño, vale? De todas formas, tamén eso, tamén está pendiente unha actuación de mellora no parque de Celado, lo que son as mesas e a charca, vale? Sí. Gracias. Gustavo? Ben, unha pregunta. No orzamento do ano pasado, no apartado de inversións, había 12.000 euros para o Parque das Lagoas en Guizán. En que consistiu esa inversión? Non se chegou a facer en Guizán. Non se executou, entón. Ben. Sí, perdón, que lle concreto, era unha aportación que estaba prevista para unha posible subvención que se nos concedera, que ao final quedamos fora da convocatoria. Ben, gracias. Segunda cuestión. Fai uns días anunciaron nas redes o sorteo de 10 packs de 3 consumicións no Festival do Camiño da Rosa. Supoñamos que son consumicións sin alcohol, verdade? Pois non está indicado no anuncio, non está indicado, entón entendemos que é recomendable que se indique, porque, como vos entendedes, un concello non debe de promocionar iso, aínda que sea legal o consumo, tamén o de tabaco, e non regalamos cartóns de tabaco. Ben, entón agradecería, por favor, que o indiquen que son, bueno, pois en alcohol. Última cuestión. Fai, non sei, 2 días, fai 6 días, sai unha prensa que uns empresarios do polígono da Faquiña que iban a demandar ao Concello por 5 millóns de euros por danos e persuicios. Entón, solicitamos ya ao Goberno que valoración fai diso e que medidas vai tomar ante este anuncio. Moitas gracias. Como me sabía a pregunta, xa tuxen preparada. Non sei se quere apoiarme o xurídico, axudarme a contestar o máis escrupulosamente posible. Como saben, o 1 de setembro do ano 19, o xulgado de primeira instancia de instrucción do Porriño estima a demanda da Comunidade de Montes Veciñais en mano común de Tameiga, pola que a fai propietaria das parcelas de Monte Faquiña. En ese momento, pois, despois do informe xurídico que aparece no expediente, donde dá por finiquitado ese procedimento, que, inda que recurrísimos, non conduciría a nada, debido a valoración o que é a clasificación comunal do ano 1992, pois firmamos un convenio coa Comunidade de Montes de Tameiga, insisto, como explica o informe xurídico. A reclamación que fai a Plataforma de Afectados é do ano 2024 ante o TSJ de Galicia, reclamando a nulidade das actuacións relativas a esa sentencia do ano 1992 sobre a clasificación do monte. Esa clasificación do ano 92 é a que reclaman os empresarios e que pois hai moi poucas posibilidades de que eso poida ser aceptado. Ojalá o fose. Refón, non toda a plataforma de afectados, sino que Refón pois reclama o incumplimento da subrogación por parte da Comunidade de Montes de Tameiga sobre as condicións que existían, en este caso no Concello, incluindo as prórrogas. E esta reclamación pois foi desestimada pola Audiencia Provincial o 31 de marzo de 2026 e agora pois o que están en recurso de apelación. En este caso, en esta reclamación que fan a Comunidade de Montes de Tameiga, incluyen tamén o Concello como parte, en este caso, pois do procedimento, porque o Concello tiña unhas previsións que non se cumpliron no momento que a Comunidade de Montes de Tameiga non concede prórrogas e aumenta os precios. Eu vou a pedir ao xurídico que complemente un pouquiño máis esta explicación que estou dando. Perdón, é que se non colles o micro non vai constar en acta. Eu creo que... Séntate aí un momentiño onde está Leo. Víctor.
Bueno, los antecedentes ya los ha explicado la alcaldesa. La única vía judicial que tenemos abierta ahora mismo como demandados es una reclamación del año 2024 en el TSJ de Galicia, que es una reclamación que hace la plataforma de afectados, creo que a excepción de Blanco Quintas, contra una sentencia de clasificación del monte del TSJ del año 92. Esa sentencia se pidió la nulidad de todas las actuaciones y la tenemos pendiente en vía judicial. Moi ben, moitas gracias, Víctor. E nada, damos por rematado este pleno, dando as gracias a toda a corporación e se levanta a sesión. Bos días.